Ourense Club de Fútbol. Pois encantado de recibilos. Bueno, é unha proba, unha boa pedra de toque, dicir, para comezar a tempada, algo partido amistoso, pero partido para tomar o máximo nivel da categoría provincial para arrancar a tempada. Entón, bueno, non podo decir máis que agradecementos aos tres equipos, espero que sea unha boa xornada deportiva para disfrutar do máximo nivel da categoría provincial. Cedo a palabra ao concelleiro que controla un poquinho máis horarios e das probas. Boas tardes a todos. Bueno, estamos aquí para presentar o primeiro torneo de verano Alanís Barbantes Estación. Vai a ser un triangular entre o de Ourense, o Club Deportivo Arenteiro e o Ourense Club de Fútbol. Son tres equipos de terceira que van a estar aí arriba os tres. Estamos empezando a tempada, entonces nos pensamos que vai a ser un triangular competitivo. Todos van a querer ganar. Nada máis, vamos a facer sorteos para ver quen xoga primeiro, quen xoga segundo, quen xoga terceiro.